vai parecer que son un pouco máis vello do que son. A miña primeira lembranza é nun vello municipal, naquel rexurdir do Obreo, debíamos estar en terceira división, é un dos primeiros partidos, e recordo que xogáramos contra o Barco de Valdeorras e gañáramos por 100 puntos. Xogaba con número 7, antes que Manel Sánchez xogaba Paco Basanta, e corría a banda como ninguén. Ese é o meu primeiro recordo do Club de Baloncesto Breogán. É unha xogada que recordo que fora para pasar uns playoffs na Levouro. Quedaba pouco tempo, penso que foi frente a León, creo que era contra León, e había un xogador americano, xa moitos amigos xa non o conocen, porque que era James Felden. Demoslle o balón a James Felden, abríronse os 5 xogadores, colleu o balón, entrou a canasta e meteu a canasta definitiva e gañamos o partido. Non sei se foi o partido máis importante, pero eu recordo como unha explosión de ledicia no Pazo, e incluso penso que hai algunha foto que a veces saca o excelente servicio de comunicación do Obreo que reflexa verdadeiramente todo o que é a bancada nese momento. Quizás o peor, pois o quinto partido en Ourense, non? Fun como eu pequeno, o resto da familia non puido ver, porque nós solimos vir o Obreo todos en familia, e fomos ali, bueno, eu penso que aquel partido, o cuarto partido, debimos de velo gañado aquí, e fomos con moita ilusión a Ourense e perdemos. O baloncesto é así, só pode ganar un. Que podemos decir? Quizás un sentimento, bueno, unha excelente maneira de pasar os fins de semana, un punto de unión para todo o que é a provincia de Lugo e toda Galicia. Non sei, son moitas cousas, non? Pero, bueno, a mí me parece que se están facendo as cousas moi ben, é un sentimento moi generalizado que une moito esta cidade. As cidades pequenas necesitamos estes puntos de unión e do que sentirnos orgullosos. Bueno, pois unha continuidade do que temos hoxe, non? Primeiro, a mellor, bueno, tamén un pouco por degeneración profesional, eu penso que o básico é manter unha estabilidade económica. Isto só pode funcionar se é viable desde un punto de vista económico. Penso que nese eido estánse facendo as cousas moi ben. Hai que seguir cuidando, como se está cuidando nestes momentos, a masa social e intentala expandir o máximo posible dentro do que o permite esta instalación, e seguir por este camiño, non? É dicir, seguir fomentando que as novas xeracións se vayan incorporando. Eu creo que é un sitio magnífico para que as familias pasen un sábado ou unha tarde de domingo xuntas, e seguir por este camiño. Penso que se están facendo as cousas moi ben.